Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate. Hoxe traemos, a verdade, que un tema que se fala moito dele, que é difícil encontrar unha causa e unha solución, pero hoxe queríamos traer aquí a unha mesa, ademais, con diferentes persoas que se identifican con partidos da esquerda, porque se un ve os datos e os recentes resultados electorais, pois se dá conta que hai un retroceso claro, sobre todo aquí a nivel europeo, que España é como unha especie de illa, porque ahora mesmo o único goberno forte que ten así un partido de esquerdas e que ademais non depende nin da dereita ou da extrema dereita, porque sabemos que eso é a tónica habitual que estamos vendo nos países da Unión Europea, e o caso recente de Portugal, onde gañaron os conservadores e ademais a extrema dereita xa empatou co Partido Socialista. Así que queríamos saudar a diferentes convidados para pôr luz sobre este asunto, a ver que pola súa experiencia nos poden indicar que está acontecendo coa esquerda. Así que saudamos en primeiro lugar o concelleiro do PSOE, Xulio Calviño. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. Hoxe damoslle a benvida por primeira vez aquí neste Vigo Debate o coordinador de Esquerda Unida en Vigo, Guillermo Crego. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. Tamén está con nos a exdeputada do BNG no Congreso dos Deputados, Olaya Fernández da Vila. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. E tamén nos acompaña hoxe o exconcelleiro do Partido Comunista, Carlos Núñez. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde a todos e todas. Quería preguntarvos en primeiro lugar porque se fala moito desta perda da esquerda de votos, de representatividade, porque hai unha desconexión coa clase traballadora que parece que agora abraza discursos máis populistas, máis conservadores, máis da extrema dereita. Credes que existe esta desconexión do ese, digamos, caladeiro tradicional de votos dos partidos da esquerda? Bueno, eu nego a maior, para que Carlos este contento. Nego a maior no sentido de que é certo que os partidos socialistas tiveron o seu momento de esplendor nos anos 50, 60 e 70 en Europa, fundamentalmente contribuíron dun xeito decisivo á construcción dun estado de benestar que é un exemplo a nivel mundial. Xamais a clase traballadora viviu mellor que a partir desa creación dese estado de bienestar, pero é que o que mudou foi, entre outras cousas, a clase traballadora. A clase traballadora hoxe hai un importantísimo sector servicios, no que en ocasións hai un sector importante que obviamente ten moita formación, pero tamén é cuantitativamente importante a pouca formación, incluso a presencia de inmigrantes, etc., que fan que, obviamente, o non estar nun centro de produción, o non relacionarse, o estar aislados, non socializan do mesmo xeito que socializaba a clase traballadora nos seus sindicatos e de xeito masivo nos anos pasados. O certo é que agora eso mudou sensiblemente e fai que a clase traballadora tradicional, a que coñecemos daqueles anos, non responde aos criterios que apuntas de xiro ao Partido Popular ou a Vox ou a extrema dereita. Eu creo que os datos non indican eso sociolóxicamente nos distintos análisis electorais que se fan, incluso xa non en España, sino en outros países de Europa. Hai outra causa fundamental, as consecuencias da política da austeridade despois da crisis do 2008, que fixo que, obviamente, se pagara moi seriamente, se incrementara a desigualdade dun xeito brutal, e agora, cando xermolan pois as consecuencias, entre outras cousas, tamén da globalización. Hai perxudicados pola globalización, trai moita esplendor económico, moita benestar económico, pero a globalización ten os seus feridos. Os seus feridos en ocasións non interpretan ben o que está a suceder. Por exemplo, o tema da deslocalización. Que sería de Vigo se Citroën no seu momento non deslocalizara as súas fábricas francesas e viñera a Vigo? Pois este fenómeno, que agora é moito máis amplio, agora non nos debe desañar que se cree unha fábrica en Marrocos, en Portugal, etc. É un fenómeno absolutamente xeral que obviamente fai que cambien moitas cousas. Malo sea
que os traballadores se confundan e se equivoquen, porque realmente, cousa que aquí non está a suceder, porque según amosan os resultados en España, as políticas socialistas, as políticas que leva a cabo Pedro Sánchez, por exemplo, en España, crean maior texido económico, crean benestar e melloras para os cidadáns, somos a economía que máis crece en toda Europa, está previsto un 2,6 e a creación do 50% do emprego a nivel europeo vai a ser España, o di o Fondo Monetario Internacional, e iso ten que interpretarse como que as políticas de esquerda siguen sendo totalmente válidas para mellorar a vida da xente, que é do que se trata. Piñades parecido ao Xulio ou diferente? Bueno, a ver, eu penso que isto non é unha debacle, un ciclo político que normalmente sempre se sostenta sobre un ciclo económico. Hai un cambio de ciclo económico recesivo e se acompaña normalmente con unha recesión tamén dos apoios cara a un lado, cara a outro do tabuleiro, pero neste momento hai unha característica que non hai ese cambio de ciclo económico. O ciclo económico parece que sigue en auxe, pero hai esta tendencia a que as posturas máis conservadoras, sobre todo de extrema dereita, se estean levando o maior caladeiro de votos da poboación europea. Non hai unha única razón, eu penso que non é unha única razón, hai múltiples razones. Eu destacaría unha que fago unha reflexión que facía un filósofo belga que é mestre da Universidade de París, Michel Feber, que decía estos días que ser de esquerdas hoxe en día é moito máis difícil que fai 40 anos, non? Por qué? Porque a esquerda vai acompañando un pouco o sentido da sociedade. É dicir, a sociedade xa ha evolucionado, somos moitísimo máis inclusivos, temos unha sensibilidade ante as problemáticas dos grupos sociais máis vulnerables, e nos poñemos dese lado. Cousa que a extrema dereita e a dereita por extensión, por non querer perder posibilidades, está abandonando esas posicións. Entonces, pois, isto a moita grupo de población lle afecta e compran as tesis sinxelas. Ademais de que hai outro factor importante, que é un factor ecosocial, ecosocial é dicir, o mundo temos un problema grave, que é un problema de mantemento da vida do planeta polo que estivemos facendo nos últimos anos, é dicir, o capitalismo como se levou, como se desenrolou, nos ha levado os límites planetarios extremos, e a esquerda estamos intentando poñer solucións a este tipo de problemática que non nos podemos escapar, mentras outras entidades, sobre todo a esquerda, ou a dereita e a extrema dereita, son negacionistas, é dicir, negan esa nova realidade. Isto, bueno, todo unido, co cambio de ciclo, pois, nos leva a que estemos vivindo momentos de dificultade para a esquerda, máis para a socialdemocracia que para a esquerda alternativa. É dicir, tamén teño que decir que a esquerda alternativa en apoios electorais non estamos moi distantes das porcentaxes de outros tempos, o que sí que temos outra dificultade que é moitas veces o que pasou en Portugal e o que pode pasar no Estado español se non o correximos, que é a división. Sí, de eso falaremos logo, da división. Olalla. Sí, o tema hoxe é moi interesante, pero moi complexo para desenvolver, non? Porque son tantos factores, desde o meu punto de vista, os que influyen en esta deriva política na Unión Europea, e vamos a incorporar tamén pola situación actual o que son os Estados Unidos, con o auxe de Trump e as políticas e o modelo de política e de mundo que se plantexan, non? Entón, eu creo que hai moitos pensadores neste momento facendo análisis dos porqués, pero eu todo o que teño leído son, sí, diseccionar a situación e todo iso, pero despois aínda non vin unha alternativa, non? Alternativa que sería que todos estamos a esperar en relación a como enfocar un discurso
un relato, como se di agora, de tal maneira que chega a xente e lle clarifiquen as cousas, polo tanto, non é xa que a socialdemocracia vaya pa diante, sino que a esquerda, en xeral, vaya pa diante e impida que quen vaya pa diante sexa a dereita e a ultradereita como neste momento está avanzando. Estamos a falar do Estado español, da Península Ibérica e de Europa, non? Entón, en este sentido, eu creo que hai dous factores que a mí me parecen moi importantes. Un, o comentabas tú, que se confunden os discursos a veces, non? A esquerda entendida como tal, a socialdemocracia, é evidente que moveu a través dos gobernos, que foi sustentando en Europa despois da Segunda Guerra Mundial, unha sociedade con un determinado estado do benestar. No Estado español chegamos moi tarde a esa situación, porque foi despois do 75, pero o mundo socialmente e no recoñecemento de dereitos e de melloramento da vida das persoas mudou moito en todo ese proceso. E no Estado español, pois desde o ano 77 para cá, sobre todo desde o ano 90 para cá, pois é un mundo completamente distinto ao que eu coñecín cando era pequena, non? Eso as xeracións de agora non o saben. O sea, non saben o que costou conseguir todo eso. Non saben o que costou conseguir unha sanidade pública, unha educación pública, uns servicios sociais que cubran as necesidades das persoas, un melloramento do que son as relacións laborais a marxen da precariedade laboral que existe neste momento e sobre todo que afecta a xente moza. Non sabe nada deso. Moita xente pensa que cando naceu, como xa estaba isto aí, que é o normal. E o normal non o é. Non só foron partidos socialdemócratas, como no caso, bueno, de toda Europa, senón que eso se conseguiu coa vontade colectiva, co esforzo colectivo. Aí influíron, pois non solamente quen gobernaba, sino os sindicatos por un lado, o asociacionismo por outro lado, porque estas son conquistas colectivas, non son individuais. As conquistas son colectivas na medida da participación en comunidade moitos sectores sociais que conseguiron avanzar. E esa é a diferencia que hai entre a esquerda e a dereita. A esquerda defendemos os intereses colectivos para conseguir as melloras e o fundamental da dereita son os intereses individuais. E donde radican o que eles entenden como libertad, dereitos, etcétera, etcétera, de maneira distinta a nosa. E eu creo que ese descoñecemento fai que a moita xente moza se vaya incorporando pois, electoralmente ao voto dos partidos ultras ou de dereitas, porque nestes momentos lle ofrecen un discurso máis individual a respecto da defensa dos seus intereses individuais, do seu yo, non? Que daquelo que é colectivo. E claro, como nestes momentos vivimos nunha sociedade tremendamente individualista, cada vez moito máis profundo, pois que agora o traballo online xa aílla as persoas no seu traballo, xa non hai un centro de traballo onde coincidan traballadores e traballadoras e que, polo tanto, coincidan tamén intereses comuns. Existen os teleoperadores, é dicir, xa hai un traballo que se lle quita ao colectivo protagonismo. E logo están as redes sociais. Están as redes sociais e o control do pensamento das xentes, a manipulación informativa e a cantidad de noticias falsas que existen. Vamos a deixar falar a Carlos, que todavía non dixo nada. Bos días a todos, benvidos compañeiros, menos mal que nos volvemos a ver, temos que seguir véndonos, verdad, para falar destas cousas e de outras tamén, o diálogo importante. Tocastades temas, gracias Marci, tocastades temas moi importantes para todo o mundo, moi importantes para España, pero moi importantes para a situación concreta que se vive en Vigo, na nosa comarca metropolitana que nos estarán escoitando neste momento. A clase obrera non naceu onte, a clase obrera, verdad, naceu alá polo siglo XIX, verdad, entonces é víctima dun ciclo da historia, verdad, en donde o sistema liberal europeo
pois, bueno, crea unha riqueza, crea unha clase que traballa para ela, quédanse co 100%, pagan o 5% os traballadores, etc., etc. O siglo XX xa significa a consolidación de todos de unha serie de dereitos conquistados por a clase obreira, como é a xornada laboral, como é o tema dos dereitos laborales, etc., etc. Sigue un ciclo seguinte, que é o ciclo fascista europeo, en donde funde, elimina totalmente todos estes dereitos conseguidos a principios do siglo XX. En Italia, en Francia, en España, verdad, nacen e se fortalecen os partidos de esquerda. En Italia, en Francia, en Alemania tamén, en España, en Francia fundamentalmente e en Italia. Bueno, hai un auge de izquierda, pero nace máis adiante, debido a este ciclo de historia, para sintetizar o fragmento do razonamento, nace un neoconservacionismo, verdad, actualmente, que trata de fundir hoxe en día os avances conseguidos durante todo este tempo por os sindicatos, por os partidos de izquierda, e aí nos englobamos todos nesos partidos de izquierda que sean de izquierda, sean nacionalistas ou non sean nacionalistas, todos, verdad, mediante un diálogo, mediante plataformas comuns. Entonces, este neoconservacionismo liberal trata de fundir neste momento xa a nivel mundial cualquier avance conseguido. Aí temos a Trump en Norteamérica, verdad? Ahora trátase de eliminar totalmente a esquerda e os movimientos sociales, e en particular os sindicatos. Cuidado, sindicatos que non van solamente por os partidos de izquierda, van por todos, pero non o lograrán. Queren poñer fin á educación pública, queren poñer fin á sanidade pública, queren impoñer a dependencia dunha Europa frágil, unha Europa desnortada, unha Europa bélica, unha Europa de armamento, unha Europa de gasto, unha Europa en donde os que máis teñen resulta que lle van a reducir os impuestos, verdad? Entonces, hoxe en día, a loita contra o fascismo e a extrema dereita é un sello do noso tempo. Non é solamente un tema de que se a esquerda aparece ou desaparece, é que temos unha loita contra o neofascismo, verdad, como selo fundamental neste momento. O fascismo e o liberalismo soñan xuntos por ter na sociedade únicamente un centro e unha dereita. E aí é onde decimos, desde o meu partido, e supoño tamén que desde todos os partidos e grupos aquí presentes, verdad, que a historia non está cerrada mentre hai a loita, a historia, os ciclos estos de histórico non se cerran, verdad, porque a esquerda, aínda que aparentemente aparece como morta, a esquerda non está morta, nin en Portugal está morta, nin Italia, nin Francia, nin España está morta. Prova deso é que gracias a que a esquerda non está morta en España, existe un goberno que xa quixeran o resto dos países europeos ter este goberno democrático, este goberno de progreso e este goberno de avance e de conquista do bienestar público. É dicir, pouco a pouco estamos vendo que estamos cos tensores postos na mesma sociedade, que a clase obreira non é desaparecido, cambiou. Aquela clase obreira do 72, na folga xeral de Vigo, non é a clase obreira de hoxe. As organizacións de clase do 72 en Vigo, ou en Porriño, ou en Pontevedra, ou en Ponteareas, non é a mesma que a de hoxe. Hoxe está oxigenada de outra maneira, hoxe está nubilada de outra maneira. Falaremos deso, posiblemente. Cortarte, Carlos, porque senón aquí non avanzamos no debate. Perdón. Nada, que va, non te preocupes. Es que tocaches así moitos puntos que pareceron moi interesantes, este pasar do colectivo ao individualismo, o tema da mocidade, que é moi importante, porque sei que é un caladeiro de votos dos movementos populistas, sobre todo de homes,
E claro, esta tendencia está se vendo que esta xente que se incorpora agora de votar non vota o que tradicionalmente se asociaba á mocidade. Aí quería ir eu. Ah, sí? Eu quería ir a unha das causas que considero cruciais no tema do avance da extrema dereita e da dereita máis conservadora. A xuventude non coñeceu, en efecto, o que costou traer a democracia e os avances do estado de benestar que temos en España. Non a conoceu, e, por desgracia, todavía a dereita está en contra de todo o que signifique a memoria democrática, que é precisamente lembrar ese tremendo pasado que tivemos, comparar a situación actual coa situación do pasado é absolutamente un cambio radical. Os xóvenes están vivindo nun mundo que non ten nada que ver co que vivimos nós, que era un auténtico película en blanco e negro, eu diría casi medio cerca dos campos de concentración, para entendernos, de aburrido, de insoportable, de falta de libertad, de todo. E nos encontramos que esa xuventude que non coñeceu o antigo réximen, ademais nese caso era un réximen absolutamente dictatorial, se asustan de algúns cambios que teñen sucedido os últimos anos. E o tema da liberación da muller é un tema que asusta enormemente a moitos xóvenes e non tan xóvenes, pero homes. Dase a circunstancia, non é que a clase traballadora se vai á extrema dereita, si se van máis homes, obviamente, que mulleres, moitísimo máis, nunha proporción de 5:1, creo que é, porque lle asusta non o feminismo, nin o machofeminismo, ou como lle chamen, para desprecialo, lles asusta a liberación da muller, o que sexan cada vez máis iguais aos homes. Lles asusta, lle colleron medo, e iso explica o que sucede en moitos casos na xuventude nestes intres. Eu asómbrome de algunhas cousas que se ven nas redes sociais, aínda que non as frecuento, pero sí as vexo a través dos medios de comunicación. Asústome enormemente dese tema. Creo que esa batalla vai gañarse, porque o tema da liberación da muller, da igualdade, no tema de xénero, pero tamén en moitísimos outros temas. Resulta que o que é criticable é o woke, o ser vos, o defender a solidaridade, o defender a integrar a discapacidade, os diferentes, os maiores dereitos para de tipo sexual e de todos os tipos. Eso resulta que é o que ataca a extrema dereita, o que son logros absolutamente dunha sociedade que é un avance tremendo, resulta que algúns lle colleron medo porque creen que lles perxudica individualmente. Asombroso. Hai outra circunstancia que parece que como vimos gobernando nesta etapa de libertades, de loitar pola igualdad, pola solidaridade, resulta que parece, e sobre todo isto notase en Estados Unidos, que a extrema dereita é a que ven a loitar contra o statu quo, contra o establishment, contra o que ten algo de negativo, evidentemente, sempre hai algo de negativo, pero resulta que engañan brutalmente dicindo que eles son o cambio. Sí, o cambio hacia o retroceso, a favorecer os ricos, a que os ricos sexan os que fagan a política exclusivamente, a que se disminuyan os impostos para que logo non haxa para pagar o estado de benestar, é tremendo. E iso, obviamente, responde a un determinado ciclo, como apuntaron algúns, pero creo que o bo non se pode impoñer sobre o malo. Eu creo que si o boísmo é criticable, creo que sería moitísimo máis criticable o que está defendendo a ultradereita, que é o malismo, por chamarlle de algún modo. Laia, como muller, non sei que coincides un pouco este discurso, que hai como un ataque a que as mulleres gañen dereito, importancia. Sí, eso é así, porque ademais hai partidos ultradereitosos que efectivamente van por aí. E tamén ao mellor temos que reflexionar sobre como proxetamos o discurso da igualdade, porque defender os dereitos das mulleres non é poñernos en contra dos homes, sino que é igualarnos.
E a veces hai unha proxección de discurso que parece que é un ataque, non? Ou o perciben así como un ataque. Entonces eu creo que temos que afondar moito no que é a idea da igualdade, de que somos iguais, homes e mulleres, non? E que, polo tanto, temos que ter os mesmos dereitos e oportunidades. Eu quería salientar unha cousa, porque me parece que é fundamental nesta situación da esquerda, como falamos dos gobernos, e da esquerda socialdemócrata, non? A esquerda alternativa, como dice Guillermo, está aí, pois sempre en segundo plano, como se pode decir, pero que no caso español, por exemplo, é de vital importancia, porque se existe un goberno progresista, como se denomina, é grazas a esas esquerdas alternativas que nos diferentes territorios do Estado puderon conseguir que haxa un apoio ao Partido Socialista, non? Pero eu quería salientar, como dixen antes, unha cuestión que é a económica e o modelo económico que defenden dereitas e esquerdas ou partidos socialdemócratas. E que se confunden tanto, se confunden non, son uniformes. Hai unha visión en Europa da economía e de como enfrontar a economía que socialdemócratas e liberais coinciden, e hai unha uniformidade en Europa, tanto en política económica como en política exterior, que fai que ao final a esquerda non teña un discurso que sea realmente o que corresponde á esquerda. En política exterior, aquí se crea un discurso, como exemplo, Ucrania, que se ti estás disconforme en algo do que se dice oficialmente, acaba sendo prorrusa. Claro, e eu non podo ser pro-ucraniana, porque a min, por exemplo, Zelensky non é menos fascista que Putin, para min, no meu análisis sociopolítico da situación. Xa empezamos, non desvarías o tema que non estamos falando de Pero Putin. é que eso é importante para un votante de esquerdas, eso é importante, a manipulación que se fai de información, porque hai unha vara de medir doble en política exterior da Unión Europea, Ucrania por un lado, Palestina pola outra. Como se pode consentir que a Unión Europea permita un xenocidio como se está a facer? Eu que alucinei cando tiña 17 anos e descubrín os campos de exterminio e preguntaba a miña nai, pero vos que faciades? E miña nai decía, e que íbamos a facer? E entón ahora me pregunto, e que estamos a facer? Entón, eso todo ten que ver coa política de esquerdas. E que resulta que os partidos socialdemócratas teñen as mesmas posicións que os partidos de dereitas. Entón, mira, e a deriva se mira en Alemania, porque un partido como os Verdes, o que era e o que é, coincide tanto en política exterior como económica con calquer outro partido alemán. Temos que facer unha pausa e continuamos aí neste hilo que deixou o Laia aberto.